Ola, son Pablo Barreiro, son artista de Galicia, vivo en Santiago de Compostela e un pouco o meu ámbito da creación é un pouco en torno á escultura. A elección de estudiar estudios de arte foi un pouco non aleatoria, pero igual sí dentro dunha circunstancia de un pouco de non saber que facer, non? Bueno, eu sí que tiña certas inquietudes de pequeno, de traballar así coas mans, eu veño do rural e eu creo que eso marcou bastante a hora de elixir, de repente meterme en estudios de escultura, que foi o primeiro que fixen, un pouco esa idea da fisicidade, do material, da terra, non? E por aí me metín un pouco en estudos técnicos de escultura e iso xa me levou a facer estudos en Belas Artes. Pero non foi unha decisión así premeditada ou... Sí que tiña certas inquietudes, pero dentro dese mare magnum do instituto de non saber moi ben que facer coa vida dun. Polo taller pasa todo, pasa a túa práctica artística, pasa a túa práctica profesional, pedagóxica, pasan os amigos, que eso tamén é moi importante nos espacios de traballo, non? Como os amigos veñen e van, danche feedbacks, e o taller, sí, para min o taller é moi importante. E sí, é como se fora unha segunda casa, é un pouco onde sucede todo. Ahora non me imagino estar sin un espacio donde... E tamén entra un pouco dentro desa idea de intimidade, non? De como esa intimidade de pensamento, pero claro, como eu traballo moito co material, de pensamento ligado ás formas, non? E sí, ao final, pois, neste tipo de talleres, pois ao final acabas compartindo espacio con outros artistas, diseñadores, artesanos, e eso ao final tamén te enriquece na túa práctica e tamén na túa vida. A cerámica entra moi forte na miña práctica artística porque xusto foi unha viaxe, unha residencia artística en Lisboa onde a cerámica estaba moi... me impactou moito a hora de coñecer o percurso cerámico de Portugal na historia, non? E sobre todo cando fixe unha residencia artística nun contexto de cerámica en Italia, donde aí a cerámica estaba nunha zona industrial, todo de ceramistas, pero nunha crisis moi bestia, non? Donde, sobre todo, había moitos restos da tradición cerámica e moita memoria histórica sobre un feito ou sobre un suceso nun momento en concreto, pero que nese momento xa estaba en crisis, non? E entonces a cerámica me daba como un impacto matérico e á vez tamén recollía un pouco todas esas influencias da historia dese momento. O proceso de como se conforma un obxeto, unha obra ou unha intención desde unha abstracción hasta un volumen, non? Todo ese proceso de pensamento, de materialidade, o que é un pouco a reproductibilidade das pezas, os mecanismos que surgen en ese impás que nunca salen á vista, non? Pero que a mí sí que me interesa recoller esos procesos de moldes e esas pegadas que se generan dentro do taller, pois eu as considero tamén parte da miña obra e a veces afloran un pouco no que é a peza final. Ahora mismo me interesa moito como a estética e incluso a fragilidade nese proceso nos moldes. Eu estou un pouco traballando bastante con eso. E, sobre todo, tamén, que foron as últimas pezas, toda esa idea de reproductibilidade nalgún momento histórico concreto, que, por exemplo, unha última peza esta que fixen para a Cidade da Cultura,
que falaba un pouco do barroco de Placas compostelano, ligado un pouco á idea de reproducibilidade. Esta formación miña desde a técnica despois hacia as artes, pois eu creo que, inda que, bueno, si coñezo xente dese perfil, pero non é moi común, non, das belas artes, pero sí que a mí me axudou primeiro a madurar unha práctica e a saber que eu cos materiales estaba a gusto, e que eso me dou un pouco a formación técnica, non, específica aquí no Mestre Mateo en Santiago, e tamén un pouco a desligarte un pouco do que era a casa dos pais, o estudio, non? Salir un pouco do caparazón e un pouco madurar como persona a medida en que ibas como estudiando técnicas e a relación cos materiais, non? E despois o salto a Belas Artes, pois casi era un pouco unha necesidade de seguir aprendendo e de seguir un pouco coñecendo o que era o contexto artístico. Entonces, eso me animou a probar Belas Artes, e aí xa saltín a Belas Artes en Salamanca. E aí tamén, Salamanca, como é unha escola un pouco académica, pois tamén había prácticas técnicas, pero sobre todo hubo varios profesores que sí que me impactaron e me encheron a hora de chegar a esas prácticas artísticas máis contemporáneas, non? Que un pouco aí, pois eu xa vea misturando co que sabía con esas técnicas de escultura, e a combinación desas dúas ramas, pois eu creo que non sei, que me axudou bastante despois a hora de propoñer as miñas pezas, non? Aquí en Galicia sempre houve unha pegada moi forte á terra, moi forte ao material, desde unha tradición xa non sei, da cantería, do tradicional, do artesano que crea desde a artesanía, non? E a nivel nacional tamén. Despois as miñas experiencias fora, claro, eu sempre me vinculei a esa idea de proceso escultórico, ou cerámico, ou de outros materiais, e sempre estive neses contextos, pero despois en Portugal e en Italia e algo en Francia, que foi un pouco onde desenvolvín as miñas residencias e exposicións, pois sí que vía que había unhas formas de facer que estaban chegando a esos países e que en España ainda non chegara. Esa idea máis do matérico, máis da experiencia física do artista con respecto a un material ou con respecto a unha ollada, e que pouco a pouco foron calando aquí en España, non? Eu creo que esta tendencia que vemos ahora mismo aquí, que, bueno, falar de tendencia tamén é un pouco ridículo, non? Esas formas de pensar ou de facer, que eu sabía que estaban sucedendo en Italia ou en Portugal, aquí foron chegando co paso dos anos. E ahora mismo, sí, eu creo que ahora mismo é un campo que se está expandindo e está sendo moi fructífero. E vamos, eu donde me sinto cómodo, porque eu veño un pouco desa relación co material. Fai 5 anos, creo, ou 6, que estou en Santiago. Eu de algún xeito sabía que o poder atractor de Galicia era importante, non? Por a familia, por as amistades, por as afeccións, non? E eu creo que se estás en Galicia, un pouco un caldo de cultivo importante está en Santiago, e tamén por amizades, pero, bueno, sobre todo por eso, porque aquí en Santiago hai unha heteroxénea de actores culturales, de proxectos, de todo un pouco a idea de museo, galerías que hai aquí. Creo que un pouco dedicándose ao que nos dedicamos, pues Santiago era unha elección bastante fácil en canto a profesión e en canto a nivel afectivo. Eu tamén estudiei aquí, teño moitas amizades e un pouco Santiago levoume a eso. E tamén Santiago, de algún xeito, che dá esa opción de vivir nunha capital cultural donde podes, como artista, seguir traballando no teu porque as condicións económicas son moi favorables, e facer un pouco esa idea de efecto muelle, non? Ir saltando fora, volver, saltas fora, volver,
y Santiago está moi ben comunicado e dache esa idea de un pouco de refresco, non? De seguir intentando facer proxectos fora de Santiago, fora da comunidade, incluso fora de España, e volver aquí como punto base. Que me veño arriba,